O Pontevedra B meteuse en postos de ascenso e fixo baixar chanzos na clasificación o Narón tras derrotalo no partido que se disputou no estadio de Río Seco. O filial Granate sorprendeu os locais cun gol no minuto 4 de partido. Recuperaron o balón en campo propio e montaron un rápido contragolpe entre Portela, Pablo Berros e o decisivo Veloso. O dianteiro foi hábil para superar a saída de Simón, que entende a súa posición xa nada puido facer. Amortizou ben esta xogada o Pontevedra B porque ao longo da primeira parte non volveu crear máis accións de perigo. Foi o Narón quen dispuxo da posesión do balón, pero fronte á eficacia do seu rival, os locais desaproveitaron os seus recursos. Cun bo papel tamén o que representou o porteiro Sergio Ríos. A ocasión máis clara foi tras este disparo de Iñaki cando o defensa Adrián Gómez sacou o balón que xa cruzaba a liña de meta. Ou esta outra combinación entre Pablo Rey e Rubén Gómez que fai parede con Iñaki pero tapa ben o porteiro. Chegouse así o descanso co 0-1 e no segundo tempo o Pontevedra B volvería a sacar partido dos primeiros minutos cun rápido ataque de Veloso que recollera o balón tras un saque de porta e un magnífico disparo. Dende uns 30 metros Veloso pegou co balón no traveseiro e marcou o seu segundo gol no partido. O 0-2 que chegaba no minuto 55 e que xa sería definitivo. Lonxe de intensificar o seu ataque, o Narón foi perdendo ambición e mordente a medida que transcurrían os minutos e diminuindo a súa concentración defensiva. O equipo Granate volveu tentar a fortuna ao contragolpe, pero o partido xa non tivo máis historia. Con 3 vitorias, o Pontevedra B sitúase de terceiro na táboa e o Narón cos seus 6 puntos baixa ao 10º posto.